amado cando me falas. A tarde vai relucir, ven a noite cando te calas, e outra vez vou dormir. Ulises Bértolo é un abogado nacido en Madrid e que viviu nos Estados Unidos e Tenerife ata afincarse na nosa terra. Nos últimos tempos, Bértolo debutou no mundo da novela con dous rotundos éxitos, Ortodoxia e La sustancia invisible de los cielos. Para Ulises, o galego necesita moita máis presenza no mundo xurídico, espazo onde desenvolve boa parte do seu traballo. Meus avós paternos marcharon a Madrid a vivir ali por os finais dos anos 50 e nós crecimos na lingua castelán. Pero o galego sempre estuvo presente nas verbas dos meus avós e tamén cando retornábamos a Galicia nos veráns, a aldea, en Navia de Suarna, nos Ancares en Lugo. Aí ademais nos bañábamos no río, pero ademais tamén nos bañábamos no galego. No entorno do xurídico, onde eu me desenvolvo, móvense as dúas linguas de maneira, diría, simétrica, a prol do castelán. Aínda que hai unha conciencia clara de unha necesidade de apoiar a normalización do galego. Pero esa conciencia non la debe impulsar só as administracións ou institucións públicas, sino, sobre todo, a sociedade civil, os cidadáns e tamén os profesionais, para que ese desequilibrio que antes mencionaba non sexa tan desequilibrado. Saúde civil, saúde literaria, saúde laboral e profesional.